Surgeu a idea. Isto é unha idea de José Luis Odesolaina, que se solía facer el un árbol de Navidad con cos cachos de centolos. O que pasa, claro, lo facía dentro do restaurante, é un árbol de 2 metros e pico, ou 3 metros. Pero aquí, como nas xornadas somos moitos, pois eu dixen, xuntaremos moitos centolos e intentaremos facer un árbol de 5 metros. Así naceu a idea para dar forma ao orixinal árbore de Nadal que xa preside a Praza do Corgo. 7 horas de traballo e máis de 1.200 anacos de centola despois, este foi o resultado. Queríamos que chamara un pouquinho a atención e ao final pois, conseguimos facer un árbol bastante... Creo que quedou bastante bonito, cun esfuerzo e un traballo dunha semana ou máis tempo elaborando todo isto. Con esta árbore en Grobes dá un paso máis na promoción do seu marisco rei e, por suposto, nas xornadas gastronómicas que xiran ao seu redor. Proposta que, por certo, está a colleitar un enorme éxito. Este ano eu creo que foron a dar mellores, porque ademais casi todos os restaurantes estuveron organizando comidas ou cenas de centolada, cando antes o mellor organizábamos pois, un ou dous, eu desde o Mexilón e alguén máis por aí, pero este ano casi todos os restaurantes estuveron facendo centoladas, entonces claro, eso implica que veña moita máis xente e que os restaurantes, pois bueno, que promocionemos e que facturemos máis co centolo. A centola cocida segue a ser a máis demandada, aínda que os restaurantes mecos completan as súas cartas con croquetas empanadas e elaboracións diferentes para todos os gustos. Agora os hostaleiros confían en que o bo tempo da ponte desta semana vaya ao seu favor. O centolo tuvo un moi bo precio nas 2 primeiras semanas, entonces nos tamén aproveitamos para tratar de vendelo. Ahora xa subeu e ven ahora este fin de semana o puente, entonces bueno, pues tamén en estes días, en estas datas, tamén se venderán, creo que, bastante centolos. As xornadas de degustación rematan o vindeiro día 9, pero a árbore continuará na Praza do Corgo durante todas as festas de Nadal. Incluso contará coa iluminación que correrá a cargo do Concello do Grove.